Si te ofendes, pierdes. Un podcast de Cris Couso, Gabi García y Erea Hierro. Benvidas e benvidas a un novo capítulo de Si te ofendes, pierdes. Oh yeah! Bueno, hoxe vimos quentiños, eh? E hoxe vimos moi quentes. Eu Cris. veño moi quente. Que lle pasa a Cris, tío? Hoxe... Tremendo. Que che pasou, Cris, esta Mira. semana, tío? Pasaron muchas cosas. Danos titular. Pero por que estás tan quente hoxe? De feito, non hai quen fale contigo. Yo fui a ver a... Yo tengo familia en Toledo. Está mi hermana con mis dos sobrinos. Bos cuchillos, eh. Sí, cortando flipas. No, En Toledo. en Toledo tienen unas espadas ahí. Sabes que en Toledo Ya nos hemos desviado, no llevamos un minuto. fixeron esas espadas del Señor dos Anillos? Ah, sí. Se estoy inventando, nunca sé si se lo está inventando o no. Es mentira. Creo que sí, eh. Creo. Pero Si no lo sabe ni él, si se lo está inventando. Veña, adiante. Continuemos. Bueno, Que che pues pasou en eso. Toledo? Yo fui a ver a mis sobrinos y entonces mi sobrino es mayor, tiene ahora 10 años y juega al fútbol. Entonces fui a verlo jugar al fútbol. Territorio Vale. peligroso. ¿Qué le pasa a los padres de los niños? En 2026. A ver, yo creo que estos padres ya venían mal de hace un tiempo acá. ¿Qué No, pasó en ese No creo que le ¿Qué haya pasó? pasado este año. O Que sea, pasou no partido? los padres no saben comportarse. O sea, insultan a los árbitros, insultan a los niños, si me apuras. Sí. ¡Que no te tires, retrasado! Es en plan, pero ese niño con 10 años va a jugar al fútbol con sus amiguitos y a pasárselo bien haciendo deporte. Spoiler, no. No O es sea, verdad. No es verdad. ¿por qué traumáis? No, y lo peor es que, o sea, a mí me pareció un escándalo cómo se comportan los padres, pero yo no vi lo peor, porque me contaron que hacía unas semanas un árbitro tuvo que parar un partido y meterse en los vestuarios y cancelar todo y que se fueran para su casa porque tenía miedo a que le pegaran. ¡Ojo! Os pais. Los padres. Cero sorpresa. Y claro, esos padres son padres, o sea, están criando unas criaturas con unos valores que no existen. Entonces, claro, esos niños ¿cómo van a salir? Estoy deseando rajar de ese O sea, ¿cómo van a salir esos niños? Porque aparte, cero educación en cuanto a cómo manejar la frustración. Claro, los niños la van a manejar igual que los padres, gritando. Xa. Aquí hay que abrir muchos melones, Cris. Demasiado. Es que estoy, o sea, a mí me pueden decir, no, es que como no tienes hijos, me la pela la excusa de no tienes hijos yo me sé comportar. Y esos padres no se saben comportar. O sea, ¿qué clase de educación estás dando a tus hijos gritando de esa manera como un energúmeno en un partido de niños de 10 años? Bueno, pero aquí partimos de varios temas a ter en conta. Un, pagan as súas frustracións Eso que cos seus fillos e fillas. Primeiro, máis Totalmente. importante. Eles No sé. queren que os seus fillos sean Messis, sean Cristianos, sean que sexan os mellores, porque eles Real. non xestionaron os seus traumitas de pequenos. Punto un. Punto dous. Eles serán os primeiros de los valores del deporte, ai, sí, es que é superimportante, que os nenos fagan exercicio, non sei que, non sei canto. Van alí e convírtense en energúmenos porque o que queren é que o seu fillo gane e que o seu fillo sexa o mellor. E aquí entramos un melón no que non podo falar moito porque son entrenadora, adestradora de nenos. Claro, levo adestrando nenos desde hai 15, 16, 20, 20 anos. 20 anos. Xa van alá, eh? Claro. Onde foi? Entonces, sí que se ve que a evolución non é tal, é que é máis involución. Que cada vez os Ah, ti ves pais unha evolución. O sea, nos pais, antes se comportaban mejor. nos pais, Ti crees que totalmente. están mellorando? Sí, yo creo que sí. Totalmente. E sabes por qué? Non é que se comportábanse antes moito mellor, respetábase moito máis as decisións dos árbitros, dos adestradores, de todo, os pais eran Joder, pais, nais, pero é que eso pasa tamén no colegio. Claro. Eu acórdome de que si chegaba a casa e dicía a miña nai, el profe de geografía, ou de historia ou do que carallo sexa, me mandou unha nota pa que vayas a hablar con él. Mima! A bronca que me caía xa de primeira, sin falar. Era en plan, que hostia farías Claro. pa que me manden falar? Y yo tengo un par de amigas que son profesoras y ahora los padres van a hablar con la profesora y ¿por qué le tienes manía a mi hijo? Perdona, a mí nunca me fue. A mí no me coló en mi vida lo del profe me tiene manía, jamás. Nese aspecto, sí. Nese aspecto a nivel escolar. Sí que hai bastante involución, por decirlo así. Tío, o sea, pones en duda la palabra del profesor ante la de un niño. Tes que explicar por qué o neno, que motivou ao neno a insultarte, sabes? Porque se te Darlle toda a insultou casuística. é porque algo fixeches ti, Claro, para. sabes? E eso non pode ser así. Pero dámonos conta de que os pais e nais que se meten no fútbol son os mesmos que se meten en inglés que dan problemas en inglés, que se meten dando Ah, problemas sí, claro, en clases de música e que se meten dando problemas no cole. Pero... E agora o que facemos con esta super hiperprotección dos nenos que hai agora, a un nivel dios de nenos e nenas, esta burbulla na que os metemos, facemos nenos pequenos adultos débiles. O sea, nenos burbulla, adultos débiles, sin capacidade de decisión, sin capacidade de afrontar problemas. Chegan á universidade e teñen que ir con papá e mamá a facer a matrícula. Ves nenos de 15 anos que papá e mamá lle levan a mochila ata a porta do pabellón, que lle meten os tenis pa que... É exemplo que poño sempre. Un neno de 12 anos vai xogar a Foz o sábado á mañá. Se a nai ou o pai lle prepara a bolsa, ese neno nunca vai adquirir a responsabilidade de ser consciente que ten un partido o día seguinte, que ten que meter unhas zapatillas, unha camiseta, un pantalón de xogo, o que sexa. Deixa que o teu fillo vaya a puto Foz sin os tenis de xogar e que chegue alí e non poida xogar o partido porque non leva as zapatillas. Verás Xa como pa verás próxima como non as volve a olvidar. Pero metemos os nenos nunha burbulla de que no sufra mi hijo, que mi hijo es el mejor, que no sufra, que no sé qué, no sé cuánto. Señora, pero cuando tu hijo folla, ¿le ayudas a meterla? No, evidentemente. Pues tu hijo ya habrá follado más que tú en toda tu vida y aún estás metiéndole los zapatitos para ir a entrenar. Joder. Está enfadada ella más que yo, Sí, eh. no, pero Está enfadada, eh. Estou totalmente de acordo, moi ben, Irene. Factos. Fucking factos, E chaval. por esto decidín non adestrar máis, porque cada ano Cansácheste. canseime. Pero non dos meniños que adoro entrenar. No, son los padres. Os pais, Os pais. de porque Son mi los hijo está en padres, el A y el sí, tuyo en el B, de porque, a ver, mi hijo jugó 4 minutos y 37 segundos y no 7 y 22. E así. Pero o que falabas da frustración é real, porque meus irmáns, eu lévolle 13 anos a meus irmáns, Ah, sí. Sí, bueno, 12. Son gemelos, de feito. Ah, que guai. Sí. Eu son o máis guapo. E o rollo é que eu tíñaos levado ao fútbol. Levados ao fútbol, e moitas veces, a veces marchaba pa casa, e a veces quedaba alí. É verdade que cando quedaba alí, buf, poñeme do fígado. Pásase Principalmente por eso. Porque vías pais que non se separaban do adestramento, estaban alí na verja, dicindo, joder, sube, sube, tal. E o chavaliño tiña 6 anos. E miraban po pai e non E miran co pai con medo de... Hostia, sube a banda, non sei que. E joder, tío, no, tío. O sea, ten 6 anos, sabes? O sea, no es el trabajo Igual é que o novo Cristiano Ronaldo, pero tampouco vai a ser, joder. No lo va a ser mañana. Claro, é que aparte eu No, y como le coja asco al deporte porque lo estás agobiando demasiado, porque con esa edad, coño, el niño... Claro, yo entiendo que un niño después de actuar así el padre semana tras semana diga, pues no quiero ir más a fútbol. É que cóllelle asco. Claro, porque es en plan, no, porque Que para que mi padre me esté gritando todo el rato y después llegue a casa y me esté diciendo, no, es que cuando se qué, y cuando hiciste esto, no sé qué. Pues prefiero no ir a fútbol, porque al final mi papá me riñe todos los días por culpa del fútbol, entonces no quiero ir más a fútbol. Eso... O sea, a lo mejor era un Cristiano Ronaldo que ya no lo va a ser por culpa de su puto padre. Claro. Xa que falabas dos partidos xa O ambiente que dicías. O ambiente que hai, sabes? Sí. O ambiente hostil. Sí, sabes? tío. Xa o fútbol xa en sí hai sí. un ambiente aí xa chungo, sabes? Desde pequeniños de todo. Claro, Sí. o sea, ti antes salen noticias de que xa andan a hostias, cunha banda tal. Ah, bueno, aquí en España xa non hai tanto, bueno, haberá tal, pero, joder, ti, o fútbol xa é hostil, Sí. insultos, o sea, é Tensión desde o primeiro tensión, minuto, tal. sexa Non- categoría preferente, Efectivamente. que sí, da igual. Efectivamente. E incluso vivín nun partido de segunda regional a un árbitro que un aficionado foi por un arpón ao coche. Jesús. Sabes? E diste. Claro, que no se juega nada. E, claro, igual, e diste, da co mellor que un que está alí, Manolo, porque é a súa forma de desconexión,. Manolo, con dous fillos e unha muller, ou un Claro, home, ou que sea, e vai alí a e vai mirar xogar, claro. despois tome catro cervezas ou o que sea, e non hai necesidade de andar a hostias. Por qué? Porque xa tedes os huevos negros, tedes 45 anos, Pero non teñen vida. e tío, e Es que sabes? E non teñen vida, non teñen nada que facer e van para alí e é a forma que teñen eles de soltar o seu lastre, a súa carga de traballo que non lles gusta, os seus problemas contra un chaval de 15 anos que é a primeira vez, a segunda vez que pita por 5 euros que vai Claro, gañar o joba, chaval. tío, é Entonces, eu, por exemplo, hai moitos pais e moitas nais normales, pero que o problema Sí, é que os que claro, non o claro. son fan moito máis ruido, Claro. e molestan Sí, moito claro, máis. Sí, porque eu outro día Perdías estaba alí con as miña irmán, o sea, estaban os pais o sea, miña irmán, o cuñado, e catro pais máis aí que estaban con eles, charlando tranquilamente e tal, pero de vez en cando escoitabase algún grito. Que dicías ti? Pero dalle unha hostia a este home. Dinamitan ao final o todo O sea, e en Sí, ese momento ves os rapaces que están xogando que fan así. Entonces transmites esa hostilidade. E miran pa atrás dicindo, fue mi padre el que gritó. Eu por eso quixen prohibir a presencia dos pais nos adestramentos. E gracias ao COVID xa non volveron vir. Pero era unha escena moi complicada porque os nenos caían e ían a xunto de papá e mamá na grada. Sí. Estaban buscando o que papá e mamá miraban. Claro, era como, non me deixas traballar. E despois dicían, no, podíamos mandarlle uns vídeos aos pais. É que eu non teño que xustificar o meu traballo. Os pais pagan porque os nenos fagan deporte. E eu xa sei o que teño que facer con eses nenos. Eu o que quero non, co deporte non é ensinarlles a meter canastas, é que ensínaslle unha disciplina, un cando digo aquí é aquí, a fila, recoller balóns, levantar ao compañeiro. Traballar en equipo. É todo o traballo en equipo, o que non podes faltar a entrenar por ir a catecismo, porque te comprometiches en setembro que ibas ir con o equipo, entón tes que estás comprometido con uns compañeros os que non podes fallar. Eso é o que tes que ensinar. Efectivamente. Pero claro, entramos nun mundo de pais e nais que entran nas aulas, que se lles permite entrar nos coles, que se lles permite opinar de todo. Sobre todo eso, opinar, está por riba dun profesional. Eu non vou ao médico e me di, ois, mira, que me doi o fígado, tal. Pois igual é hepatitis. Non vai que hepatitis, que vai ser hepatitis. Vou preguntar Eu xa sei o que é, Vas a ver sabes? Porque o vin en Google é tal. Que dicía que no. Non lle vou discutir ao médico, e non lle discuto ao profesor, porque supoño que será un profesional, e non lle vou discutir ao entrenador ou entrenadora do meu fillo, porque supoño que é un profesional cualificado. E se non estás de acordo con ese profesional, E se non estás de acordo, colles e lévalo unha cousa ao é que outro sea un entrenador, Xa que sea un impresentable, que faga algo, que vexas que insulta aos rapaces Claro, e tal, bueno, con claro, razón, dixo, obviamente. "Oe, chaval", porque eso sí que tamén non me vin como os irmáns, que eu botei a bronca ao entrenador, porque sí, estaba, que se me cago en, Dios, Sí, claro. cagábase en todo. Eses son E tal, rapaces. e díxenlle dunha vez, enganchei e dixen, tío, eu creo que non é un vocabulario adecuado para nenos de 11 anos e 10 e 9, Claro. vale, tes que ser consciente, vale, de non é un vocabulario. Podes, ei, ei, porque non che oio ou tal, pero cagarte en todo, no. E chamarlle fillo de puta tampouco. Sabes? Non é Que culpa terá a nai? Claro, sabes? E dis ti non é normal, chaval. Entonces aí eu sí que vexo justificable que tiña Sí, un pai chamarlle a atención. Pois, chaval, ubícate. Claro. Pero, hostia, eu non joder, ou que se me ven meu fillo e se me ven queixar, pregunto. Tamén dixo, oye, mira que o profe faime esto. Hostia, A ver, claro. Que pasou? Claro. Pero despois, Pero eu unha cousa é que ti vexo. preguntes e outra cousa é que des por feito que Sí, non o rapaz No, xa, ten máis seguro. razón. Claro, non lle das unha hostia ao teu fillo como nos anos da No, porca, no, claro, canto claro. chega, porque o profesor lle castiga e dis, pois aquí levas outras, non, No, evidentemente claro. non, pero entre un extremo e outro. Hai un punto medio. Claro, pero aquí hai unha cousa curiosa, é que nas gradas líanse bastante, pero se vos dades conta nos grupos de WhatsApp, de equipos e tal, son solo, ou en gran, solo no, en gran porcentaxe mamás. Por qué? Bueno, Por qué? Pero ahora Onde están adiante, os papás? Adiante. Me toca un pouco la Adiante, cona. adiante. Hemos abierto otro melón. Solta. Tú dices, Ábrete de pernas, Sería, sóltalo todo. cago na cona. Solta. En riba da cona un corte, dices, partido, non sei qué, fulanito va, venganito va, mamá de Quique, mamá de Eric, mamá de no sé quién, mamá de no sé cuánto, y los papás? Los papás solo van allí después ¿Por a gritar. qué no están? Primero que tampoco entiendo los grupos de WhatsApp cuando los niños ya tienen capacidad para decir el partido es el domingo a las 10. Punto. Ya, No hace pero falta bueno. decir, confirmo,. Confirmo, hacemos los niños son normales. O sea, el partido es el domingo a las 10. Escríbeme si no puedes venir. No es opcional. Confirmo, Pedrito va, Laurita va. No, o sea, no, tengo más tiempo y no cobro tanto como para aguantarte. Bien, pero ¿por qué las mamás? ¿Dónde están los papás en estas cosas? Pero pasa Gaby, en todos querido? os ámbitos. En todos os Sí. ámbitos. Los papás pasan del WhatsApp. En mamá suele ocupar de todo. Nese Crianzas aspecto. A día de hoxe. en el 2026. Sí. Pero a día de hoxe, de eu vivilo no cole, de Dilo, dilo, esta sudadera de quen é? Ah, pregúntalle á muller que é a que sabe. Dilo. Eu non sei nada. ¿En qué curso va tu hijo? Ah, ni idea. Ya pasó segundo. Cuidado. Vale. Sí, ¿no? Pois Sí, José, sí, xa pasou. hai que dicir tamén que parece como que lle hai que dar valor a eses pais implicados. Ah. No! No, es que es su trabajo. É un pai. Vale, unha cousa... Claro, es que es en plan, ah, qué suerte que tu marido Que sorprende moito. que te ayuda con el niño. Sorpréndeme moito, claro. No te Bueno. ayuda, Mari Carmen, no te ayuda. ¿Cómo qué suerte que te ayuda con el niño? También es su hijo. Es que Claro. tiene su ADN. Pero esas frases de ai, que suerte de que che axuda na casa. Sí, sí. Ou que che axuda... No, tío, a casa é dos É dos dous. dous. Vale, podes limpar os dous e podes tal. Unha cousa é que dentro do voso rollo, Cada un... o sea, vos chegachedes a un acuerdo Exacto. e cada un tal. Ahora, amigo, o 80%, 85, vamos deixar un 15 de margen. Sí, coño, yo conozco a muchos padres Claro. que son ejemplares, o sea, Ejemplares non, son como teñen que ser. Claro, o sea, me refiero Claro, a eso, por sí, eso vamos ya, aí. Claro. É como que se lle poñen en alto valor, Claro, pero non claro. é que sea o alto valor. É que Es é o que que é lo ten que debe ser, ser, sí. sabes? Porque o fillo dos dous, a casa dos dous, o váter cagades os dous no mesmo sitio, e hai que limpar. E haberá semanas de máis traballo ou de menos, sabes o que podes compaginarvos, e joder, eu entendes que a túa parella mellor ten esa semana de máis chollo, e ocúpaste tú ti, tienes que hacer e se os dous tedes a tope de chollo, pois unha temporada, Pois hai que da repartir. igual, o sea, pois limparase menos. Amigas queridas, cuando os casáis y tenéis un hijo, no, porque el padre juegue 5 minutos con la criatura, no es el padre del año, a ver si os enteráis. Y cuando os ayuda en casa, no os tiene que ayudar en casa. Pero no lo entienden porque están cegadas por el amor y las crianzas en positivo. Y no, Dios, chaval, que acaba de pasar aquí? y no puedo con eso, porque ¿cuánto tienes que filtrar en el día a día para no decirle a tu amiga, divórciate? Ah, yo es que no filtro. O déjalo. Dios, Y cría en solitario. Yo es que no amiga, filtro. Porque tienes un disfuncional al lado. Que yo lo digo, yo lo Mira, no, es, ay, es que me Mis tengo amigas que lo saben. encargar porque Pepito no sabe. Y digo yo, pero Pepito le cuelgan ya los huevos. ¿Cómo Pepito no sabe? Pues Pepito tendrá que aprender. Ay, no, es que le preparo yo la ropa a la niña porque es que él la viste fatal. Pero vamos a ver, le tengo que dejar yo todo hecho. No, yo me encargo de la compra. Porque entonces tú eres más machista. Luego vamos todos No, llenándonos pero la é que boca estamos. con mierdas. Claro, no, pero claro, é que acabas de dicir o rollo. Claro. A culpa é dela tamén. Claro. Sabes, o sea, é que eso... Obviamente, si a José Luis tú le haces la compra, le limpias la Oye. casa y no le pides nada, José Luis no va a decir. Lávale la huevada también cuando Claro, llegue de José Luis trabajar. va a decir, hostia, tengo la mejor mujer del mundo. Claro que sí, José Luis. Pero que se eu, oh, joder, eu ojalá non facer nada. No, claro. Claro. E chegar á casa Claro. e todo, a mí me parece que fixera todo. Efectivamente. Pero, joder, se ela mo fai todo e me fai absolutamente todo, o sea, é culpa dos dous. Claro. Unha, ela porque me consinte non facer nada, e eu, bueno, porque xa non sabe de min, porque estou acomodado. Efectivamente. Pero que pasa, eso pasa moitísimo, moitísimo, moitísimo. E joder, a min pétame a cabeza que siga pasando, vamos, o sea, pero bueno, volvo a repetir, é culpa dos dous, vale? Aquí non é que sea o culpa do home, culpa da muller. No. O problema é no, que é que vos facédelo moi fácil. Amiga, ti se ves así, hai máis homes, hostia. Date Vale. conta, amiga. Vale, eu sei que é jodido, todos tuvemos relacións tóxicas, todos estuvemos envoltos en merda e se sale. Sálese de aí. E cando sales dis, joder, habelo feito antes. É que ademais tamén hai outra putada que é o componente xenético, que ao final é verdad que unha nai ten certo vínculo co neno de. Pero xa a Bueno, nivel. pero, sí, hai, sei por onde vas. Sí. Rollo factor biolóxico. Que, por exemplo, escoita antes o neno se chora, non? E de feito, vos, a ver, un home non é tan consciente dun fillo hasta que nace. Claro, É como a muller é como ao final. Que se desarraiga totalmente. É como un hai un factor aí que, por exemplo, vos tedelo dentro. Claro, son 9 meses É un vínculo cunha criatura crecendo dentro, grande, entonces ao final. Claro. Entonces, o home non é consciente, sabe que aí hai un neno. Sí, pero non pero é hasta que sale. Non é como non é real hasta Sí. que se expulsa. Sí. E cando se expulsa é como que lle vén un golpe de realidad tan gordo de que que non dice, asimila ben. Son pai. Sí. Tía. E esto fabriqueino, sabes? O sea, E teño que atendelo, agora que Vaya non 3 minutos, que caros me agora, Claro. agora que non me morda a man, claro. Eu con 4 segundos fágoche un Sí, filme. 3 minutos, estás unha cantidad de optimismo. 3 minutos, vete que esto é un capítulo de Stranger Things ou algo. Entonces, tío, non me dá abasto xa, eh. Bueno, vaya titular. Canto sí. Sí, contra uno. Xa está. Entonces, claro, eso, que non eres consciente. Un home non é consciente de que é pai hasta que É pai. o ten aquí e fai. Uf, esto, ui, ui, hai no que coidar. Uf, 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 uf. E agóbiase. Sí. A maioría dos pais agóbianse. Sí, porque Porque non aparte saben reaccionar. el instinto ese es como que les viene más tarde y no lo procesan igual. E a conexión. Hoy escuchando un podcast, un chico contaba que tiene un bebé de nada, de 4 meses. Y fueron a la playa y entonces estaba en la arena, en la orillita, que venía el agua, nada, y estaba allí con el bebé sentado en la orillita. Y entonces estaba jugando con el agua y tal, no sé qué. Entonces la mujer le dijo: "Voy a la toalla a coger no sé qué vaina y ya vuelvo". Y él: Vale". Y entonces de repente vino una ola, ¡ah! Y como que le mojó un poquito. Vino otra, ¡ah! Y no se dio cuenta y vino una muy grande. Y entonces, claro, de repente hace el bebé. Y claro, digo, él dijo: "De repente lo vi dado la vuelta, lo cogí, él me miró con cara de capachao, que nada, o sea, fue 2 segundos". Y él dijo: "Yo en ese momento no supe qué hacer, corrí hacia mi mujer y le dije: ¡casi se muere! ¡Toma!". No supo procesar y se puso él a llorar, fue en plan: "No, no soy capaz de hacerme cargo de esto". Claro. Ella se fue 5 segundos y casi se me muere el niño. Claro, pero es que tamén hai que ter en conta que moitos son pais, pero non queren ser pais. Sí, Entonces porque hai que selo. Claro, claro. Entonces, ese rollo de. ¿Sabes cuál es el problema? Que no hay que pasar un psicotécnico para ser papá. Sí. É moi, e dá gusto facelo. Y claro, y encima es É eso, que da sabes. gustito. Sí. Entonces, claro, es todo muy Entonces, fácil. claro, dá gusto, fabricalo dá gusto. Sí. Y es gratis. É gratis, sí, efectivamente. Y bueno para el corazón. Tal, Pero sabes que pasa? Que despois hai moita xente que permite moitas cousas que non debería permitir. Por exemplo, a miña teoría é 9 meses dentro, los siguientes 9 meses, o reparto non é equitativo. Por exemplo, ou por exemplo, o típico de polas noites, un amigo que dice: "Es que él no la oye", ou él no lo oye al bebé. Mira, te doy un codazo, te doy dos, Pedro, te doy tres, José Antonio, pero al cuarto te tiro una garrafa de agua encima y te vas a levantar por la niña. Ahí te, quiero decir, ¿por qué permites eso? ¿Por qué tú tienes que levantarte cinco veces? No, es que él no la oye, y es que él está muy cansado, y es que él como. Claro, por supuesto, como eles van traballar antes, é que él como vai traballar, y tú qué haces 24 horas al día de crianza máis que currar? Cada Joder. 2 horas la teta, Que teta, es todo, el tío, es pañal, todo. que Es si llora. tu mente que solo te Aparte, conviertes en madre. A nivel hormonal é unha patada. É unha hostia. No, Entonces, no, claro, es increíble. O tema do bebé, obviamente que ese vínculo ca nai é super fuerte, sobre todo o leite materno, esa succión, non é unha Sí, conexión moi gorda, sabes? Que o home non ten. Claro, É pero que por entón hai eso que sumar por outros pero, lados. efectivamente. Entonces, o rollo é que sois un equipo, obviamente ti non lle vas dar a teta, pero obviamente podes darlle un biberón, vale? Podes preparar o biberón. Os cueiros cámbiaos ti. Ah, sí. Ok. Xa non escoitei un día, <laughs> fai o ano pasado, nunha festa, e que eu vou ser papá. Ai, tía, prepárate pas mierdas. É o chiste que fago sempre eu, porque eu levo moitas mierdas cambiadas. Non por ser meus fillos, son os fillos dos demais. E son un experto en mierdas. Ojo, eh. E claro, digo, prepárate porque as mierdas Increíble, eh. son potentes. Como cagan. E sempre fago o mismo chiste, porque desbordan, cáganse hasta a espalda, salen polo cuello e salen por todos lados. Entonces guai, entonces di el, ah, no, eu non penso cambiar ningún coello. Ah. Ai, no, eso fai no ela. Moi maduro por su parte. Entonces collín e fixen eu. Uf. Amigo, tes que cambiar algún coello. Ya. No, que me da asco. Uf. Pues el primero igual haces un... Oh, Entonces, pero al cuarto te collín, acostumbras. Mirei pa ela e fixen uf, e marchei. Siguen xuntos? Non teño nin puta idea. Seguro que no. No, sí. A ver, Vale, igual sí, por igual exemplo, sí, Igual sí, pero eso. Por exemplo, No. que pensades que está mellor nas crianzas a día de hoxe? Por exemplo, hai unha cousa que si vexo que está mellor con respecto a antes, que é o coñecemento do tema da alimentación, por exemplo. Ah, sí. Antes, Sí. os Antes era pa merendar un bollicao, iba bien. No, desayuno eso colacao foi con patatas, e creo que Sí. eso a nivel, o sea, a nivel Eu vexo crianza, sí. de Sí, como eran sí. nos Evolucionamos, 90, de como sí. eran nos 90, que non era todo colacao con galletas do desayuno a cena, non sei que. É normal, ahora, non había tanta información. Ahora vexo Es que hai que un avance pero, neso. o sea, con los niños y con los adultos, ¿eh? O sea, antes no veías a chavales de 18 años preocupándose de que si las Claro. proteínas, que si... O sea, ahora está como mucho más normalizado. Moito, sí. Antes, alguien que sabía lo que llevaba proteínas era alguien que hacía deporte profesionalmente Sí. y se dedicaba a ello. Vale, Y pois aí tomaba una dieta especial para eso. Si no, te comías por lo que te iba apeteciendo cada día. Pois aí hai unha melloría no tema das crianzas, non? Moito, Sí. sí, Estamos sí, de acordo, sí, que sí. eso deuse un paso pa diante. En que máis pensades que se deron pasos pa diante co tema das crianzas? E en que pensades que se deron pasos pa atrás? Bueno, é que tamén o exceso de información tamén é malo. Sí, Sabes? Porque como Esos papás... pasaste de revolucións sí. e empezas a ler, a ler, a ler, a ler e xa está todo inventado tamén. Esto pasa como en todo, vale? Fun de Montessori! Claro, o sea, está todo inventado. Sí, que si Montessori, que si Waldorf, que si todo. Joder, está todo inventado. Todo, todo. A educación é inculcarlle valores, nada máis. E nada Sabes? menos. O sea, claro. Criar é moi difícil. Sí. Pero ao mesmo tempo, ti como eres, ti o que non lle vas, sabes que roubar está mal e matar está mal, non? Xa está. Pois xa fixestes casi o 50%. Pero antes como se criaba? Miña abuela soltábaos na leira e acabouse, tío. Claro. E o meu pai, meus pai, o sea, meu pai, cociña, limpa e todo, sabes? Porque, bueno, é verdad que a miña abuela foi como unha avanzada. E volvo a non lle vou dar valor ao meu pai, que conste. Claro, pero era Pero como sí que que é no sorprendente. tempo de teu pai non Claro. era normal que un E meu home... padriño, o irmán de meu pai, igual. Claro. Cociñan e todo. Miña abuela deu esa educación, pero criábanse estaban, eu pisaba merda de galiña, sabes? O sea, Claro, claro. tal, eu disfrutei así e comía terra, Sí, e miñocas. Pasou algo. Bueno, no, estou ben, pero Bueno, Pero, joder, estamos ben, Sí. sabes? E ao fin e ao cabo tes os valores de educación, de sei que eu non che podo dar un puñetazo, non está mal. Está feo, está feo. Está moi feo, non podo ir gritando por aí por Villagarcía lo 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 lo. Está raro. Está raro. Sabes? É raro, o sea, escupir, está mal. Está mal. Xa está, tío. Despois, a ver, joder, as vidas dan moitas voltas, tío. Claro, Ti tamén claro, que hai que vivilo. Influenciarte que non ten que ser despois, fácil, eh? ven a adolescencia, e influenciarte é moi fácil. Sí, las compañías hacen mucho. Pero Claro. bueno, pero aún así, Pero si el tes valor que valores, tú tienes, claro. porque yo me acuerdo, joder, yo en el instituto, pues no andaba con lo mejorcito precisamente, pero yo sabía que había cosas que hacían mis amiguitos que yo no iba a hacer, porque estaba mal, ¿sabes? Entonces era como, bueno, vamos a fumar un pitillo escondido ahí detrás. Bueno, pues vamos a fumar un pitillo. Lo típico de los 15 años somos unos malotes. Joder, tío. Pero nunca Pero después era en plan, va, quedamos mañana a la tarde para ir a dar una tunda a los de Campañó y llevamos los bates de béisbol. Bueno, yo mañana tengo que estudiar, ¿eh? Pobre Víctor Sabarís. Claro. Claro. O sea, claro, Monteporreiro de Campañó siempre hubo ahí problemas. Sí, ¿no? Entonces, claro, era en plan, pues yo paso. Claro, Porque pues, pegar Claro, una, sí. no quiero que me den una tunda a mí, y otra, no quiero dar una tunda a alguien que a lo mejor le das un mal golpe y lo matas, porque esas cosas pasan. Pero Sí. nunca te vas a educar a un neno a catálogo. Quero dicir, nunca No, che vais a joder, No, é que eso, no, é que o teu fillo pode claro. caer no mundo, a ver, vamos poñer no peor, pero pode caer no mundo das drogas. Sí, claro. Sí, Joder, sí, que sei, claro. tío. Aínda que te Pero- Aínda que te teñes un porque que fixen mal, no, Nada. fixéchelo ben. A veces pero pois pasan aí cosas, pasan, claro. E ti fixeches o mellor posible, non tampouco vou sentir culpable se pasa eso. Pero, xa te digo, a ver. Pero hai cosas que son culpa de los padres. Sí, claro. Tamén os digo, esto aquí, puf, igual me va a caer una buena, pero es que tú miras el contexto en el que me rodea y de gente normal que es que, o sea, es que esto va a sonar muy bestia, pero fijaos en quiénes son padres a día de hoy. O sea, el chungo del instituto, la corta de mente, los que eran tontos, o sea, o sea, Bueno, a ver, voy a decir una cosa. Solo mi ratio, ¿eh? Pero tú mira quiénes son padres. Yo tengo amigas que son madres, No. son unas personas Sí, yo Sí, también, pero son joder. la minoría, lo siento. No. Padres normales a día de hoy, ¿Sabes que lo en que mi pasa? contexto son la minoría. El resto son bastante deficientes. Ah, bueno, eu aí podo discrepar tamén. Sí, ¿Cómo yo, vamos? Sí. Vamos despidiendo. Bueno, pues, Vale. No, discrepa, discrepa. Discrepo porque traballo do que traballo e Bueno, vexo claro. os pais. Sí. Entonces, non No son todos así. Quero dicir, O sea, yo, por ejemplo, yo la mayoría de padres que conozco son increíbles como padres. O sea, Pues son no, personas que trabajan, cuidan a sus é niños, verdad buena educación. que vas pola ¿Qué pasa? vas Que- pola calle e sí que ves algún. Es verdad. Y, Que dices, hostia, y estás esto- tomando un café y dices tú, esta señora Sí. se nota que le salió moi gratis hacer moi hijo. estructurado, de feito aínda vin, bueno, habrá 2 meses ou así, pola calle unha persona sin dentes embarazada. Ya. E con aspecto de consumir fentanilo. E dis ti, joder, que tamén é outra cosa, rápido. Uf, é unha putada moi grande que moita xente queira ter fillos, que lle costa moitísimo, tío. Y no puedan, E non poida, y e ves, gente... perdonando, sabes, que esa mulleriña que estaba na decadencia está embarazada. Está embarazada, sí. Entón, claro, é unha putada moi grande, é, hostia. É Pero hai que entender que ser nai e pai non é un dereito. No, eso non. No, es Vale. una obligación. Non todos son obligados a ter fillos, Hai eh? quen No, se claro. volve tarumba e malito da cabeza por querer ter E xa falamos desto Sí. no anterior podcast. No anterior non, non sei en cal. No. De que comprade un sofá. Sí, Comprade un mucho sofá, mejor, mucho mejor. E comprade unha tele ou comprade Unha chimenea pa ir botando E de o fillo aparcámoslo, vale? Non é a solución aos vosos putos problemas. No. Perdonad Vale. el hate. Está moi hate Pero esta está hoxe ben quente. Pensaba que veña quente Viña Cris, quente eu, pero pero no. veña A que este ben evil. Quero moitos nenos que entreno aos seus papás porque son ben riquiños, pero a experiencia é que hai moito subnormal. Ai, non son, Es pero un buen para os resumen. anos en todos lados. Es un buen resumen para acabar. Hai muchos subnormales. De verdad. Moitísimas gracias por escoitarnos de novo, as nosas paridas. Recordad, Suscribirse. suscribirse, Suscríbanse al Suscribides, canal. darle a like. dalle a like, deixádenos un comentario a vosa Eso. opinión sobre que opinades sobre Opinión esto. do que De esto. Erea, despide esto. Nada, que espero que non me boten de todos os sitios nos que traballo con meniños. No, No, hombre, no. He comprado CD de Harry Styles que saliu ahora, está moi guapo. Veña, gracias, saludos. O biquiño!